Eu creo que é máis que evidente para calquera de nós que a actual banca privada é incapaz de responder ás necesidades que ten a nosa economía productiva. Dende logo, en este momento, claramente, en fin, en mala situación pola falla de crédito. Tamén é evidente que Galiza está perdendo todos os instrumentos financieros con que contaba. Temos xa os restos das caixas de aforros pois, en disposición de ser vendidas a precio de saldo e, polo tanto, frente aos problemas, hai que dar alternativas e non seguir incidindo pola mesma vía. Non? E no que fai referencia á necesidade de financiamento da nosa economía, da economía galega, o Bloque Nacionalista Galego está facendo unha proposta que é a creación da banca pública galega. Non? Nun momento, ademais, onde fondos públicos siguen dirixíndose a tapar os buratos da banca privada para que ao final nada se resolva, para que esta banca privada siga sin dar crédito. Polo tanto, a posición lógica é que utilicemos os fondos públicos para a creación, dunha vez por todas, da banca pública galega, unha banca, polo tanto, vinculada ao noso territorio, con centro de decisión ao noso país, e que teña por objetivo, último, non só o beneficio, que naturalmente teria que ser rendível, sino, desde logo, a función social. Non? E iso que estamos proponendo, non? Porque non basta con seguir incidindo nunha vía que despois de 4 anos de políticas do goberno antes de Zapatero, agora de Rajoy ou de Feijóo están demostradas que son políticas fracasadas. Falando da banca, como valora vostede a decisión da Fiscalía desa demanda colectiva polas preferentes? No, a ver, precisamente cando tamén estamos introducindo no BNG un concepto como a banca pública galega, dende logo tamén falamos dunha banca cunha nova ética, non? Que non permita pues, situacións como a que se están aparecendo miles de cidadanos neste país que derivada da estafa das participacións preferentes. Unha auténtica estafa. Nos volvemos a decir que hai que darlle unha solución política que a xente ten dereito a recuperar o que legítimamente deles. E a partir desde aí, pues, a actuación da Fiscalía nese terreo pues, a nós nos parece positiva. ¿No? Dende logo, hubo engaño masivo a miles dos nosos cidadáns e, polo tanto, alguén terá que pagar por esas responsabilidades. ¿No? Como sabe vostede, estamos nunha situación absolutamente alarmante, ¿no? Responsables de un desastre financiero, bueno, pois se van de rositas sin ningún tipo, en fin, de asunción de ningún tipo de responsabilidade. Pero, bueno, en definitiva, o das participacións preferentes é unha estafa e o poder político non pode estar mirando como está para outro lado. ¿No?